este primeiro Chanfaina Lab, que che pareceu esta iniciativa? Bueno, pois un menú moi rico, moi creativo, con moitísima imaginación, moita vida. Genial a xente que participou. Alguna curta favorita? Hombre, a miña compañeira Cruz Piñón. Foi o que máis lle gustou, verdad? Bueno, no, a do outro matrimonio de Bardaos tamén me encantou. A da Chanfaina me encantou, pero bueno, se me dan a escoller me vou co de Cruzita Piñón. Pasámoslo ben, estivemos moito tempo correxindo as cousas que nos salían mal, pero ao final nos quedou bastante ben. Que tal foi a experiencia? Espectacular. Encantoume. Si, desde logo que me encantou. A ver, que non a quixen ver antes, que cuiden vela. Pero non a quixen ver, quixen sorprenderme con todo o público que viñera a vela, quixeme sorprender. E por suposto que me sorprendeu bastante. A ver, eu creo que para o Concello isto que lle vale moito. É o que eu penso, que lle vai dar un empuxón bastante grande. Agradecemos a todas as persoas que participaron, especialmente aos que pariron a idea, que son Manolo e Carmen, non? Tamén estamos moi satisfeitos da participación de persoas que teñen relación, algunha relación co audiovisual galego, como a que me está grabando, como César, como Miguel Noval, Brais. É unha satisfacción tamén que esa xente nova poida ter algún contacto con esta xente, que xa hai algúns que son personalidades do audiovisual. Aposto e estou convencido de que vai haber un segundo Chanfaina Lab e convertirase tamén nun referente do cinema galego, esperemos que co tempo, como o Festival de Cine de San Sebastián. O feito de vir aquí e xuntarnos un grupo de xente para facer algo tan interesante como isto vale moitísima pena, pero creo que o resultado é tamén moi interesante, as diferentes miradas acerca de un territorio como este, San Sadurniño, un concello. Unha lembranza moi boa de San Sadurniño, que é un concello pois moi veciño do meu, e a verdade é que é un sitio, un paraíso de bosques, un paraíso de estradas, de camiños, un sitio moi peculiar, non? Con unha aura especial. Ese é o recordo que sempre tiven, non? De San Sadurniño, un sitio máxico. Eu, pola miña banda, eu non sabía que iba a facer, o sea que cando arranquei, empecé a investigar, me pasei un día de paseos visitando todo o concello e logo me decantei por gravar camiños en Bardaos e non sei, moi guai, é unha experiencia moi chula. Sí, a verdade é que teño que recoñecer que poucos días antes ainda non sabía que era o que iba a facer, o sea, estaba así dubidosa, pero atopei este sitio buscando por internet e o que sí tiña claro que eu quería gravar algo onde que houbera personas, non digo personaxes, pero quería que houbera porque iso é o que, bueno, o que por lo menos se me puedo contar un pouco máis e o que fixo foi meterme ali, a verdade é que quedei moi contenta, era un hándicap, todo está feito en un día, quero decir que tamén... Non somos de ficción, somos moi de ficción. Este para mí, por exemplo, é o meu primeiro documental. Con poucos medios, pouco tempo, no noso caso casi sen ter unha idea clara, pois vir aquí, presionarte para que saques unha peza é tamén un reto interesante, e sobre todo ver como solucionarmos os demais, porque é super variado, as diferentes cousas que hai, diferentes modos de ver, de solucionar o reto, é brutal. Manolo, Carmen, Manolo, como se elaborou o menú desta chanfaina? Manolo, pasa a palabra. Bueno, o menú elaborouse con, básicamente, que hai un patrocinador principal que o interés de Concello, se non hemos podido empezar este plato, non hemos podido enseñar o plato, e unha vez que, o Concello decidiu apostar por desenvolver esta especie de idea un pouco extraña, pois empezamos a chamar ás persoas que consideramos interesantes dentro do panorama audiovisual galego. Uns puderon vir, outros non puderon vir, e logo invitamos tamén a todos os organizadores locais, por exemplo, Ari López, Brais, César Galdo, a xente de aquí local, tamén a xente de Salvaterra. E o que lle fixemos
quixemos simplemente ofertarlles o territorio do San Sadurniño para que se sentiran libres durante un fin de semana de crearan aquilo que consideraban máis interesante desde o seu punto de vista. O importante era a mirada de cada autor ou de cada autor ou cada autora no territorio de San Sadurniño. Hai que considerar que moitos deles non sabían ni siquiera onde se ubicaba San Sadurniño. Nada máis, longa vida Chanfaina Lab. Pois longa vida para o Chanfaina Lab.